Bueno, estamos aquí con Luis Fercán, acaba de acabar a prova de sonido, a piques de comenzar concerto no Náutico, concerto en casa, aquí no Grove, casa en todos os sentidos. Sí, casa en todos os sentidos. Levo xa como 6 anos vivindo aquí, bueno, rodeado da familia de aquí e de todo, bueno, de toda a tropa que coñecín aquí tamén, que é maravillosa. Eu lembrome que cando te entrevistei para Mundo Sonoro, co anterior disco, comentabas que tiñas a necesidade sempre de te volaba a girar, te volaba a percorrer España, pero tiñas a necesidade sempre de volver aquí para recargar energías, para volver a activarte e estar como máis feliz, non? Sí, total. Bueno, pues sabes que non minto ninguna cosa nin outra. Sí, encántame estar por aí girando, pero bueno, chegar aquí a casa, estar uns días por aquí, estou intentando estar todas as semanas así de luns a xoves, estar por aquí, mentres non toco, estar aquí na casa. E agora, pois, mellor aínda. Como decía, estás a piques de comezar o concerto presentando novo disco, presentaste de Cestos en Flor, este novo traballo que chega despois de prácticamente non parar, porque sacaste o anterior, veña a girar. Como foi o proceso un pouco de darlle forma a este novo disco? Pois a mí dou unha sensación de que pasou como tempo entre un e outro, porque estou tan acostumado tamén a girar que agora cando paro un mes, pareceme que levo, non sei, un ano parado. Pero, bueno, levábamos xa dando forma ao disco bastantes meses antes de sacalo e de gravalo, de todo, sempre con Nacho intentamos facer as cousas como con moito tempo, pensando máis que facendo cousas, non? Pero ao final, vamos, quedou o noso disco que queríamos, é maravilloso. Nomeaste ahora a Nacho. É incrível, facía unha reseña tamén pa Mondo, máis alá do que se pode falar do disco, de cada canción, das sancións e demais. Hai unha cousa que se nota xa, que é esa dupla que faz con él en canto ao sonido, como que este disco notase máis traballado, notase que hai evolución, pero notase que está esa dupla Luis Fercán-Nacho, xa non contemplas casi a túa música sin a súa presencia, non? Non, costame moitísimo, a verdade, porque estou mal acostumado aí con él a que faga brillar as cousas dunha maneira increíble. Encántame traballar con él, eu creo que él tamén conmigo, e creo que seguiremos traballando, porque non veo por que non, ademais. É sempre, non sei, é máis fácil. É como que eu sempre doume conta, no, por falar con tantos proxectos, tanta xente que levo comentado, como que a figura do produtor, máis alá do sonido, máis alá de como chegue, é eso que estás de comentar, non? E ir na mesma onda, saber que ele entenda o que ti queres, que ti entendas o que ele quere, que haxe un aporte, pois esas horas, tantas horas que hai que estar aí en estudio preparando e facendo cousas, que haxa pois un bo rollito, non? Sí, porque creo que a forma da canción non se dá no estudio, se dá moitísimo antes, tendo as persoas que estén traballando, sabes, como non sei, as cousas do mesmo xeito na cabeza, que podas entenderte. Se podes entenderte, moitísimo máis fácil que conseguir o que querías ou algo mellor. Incluso, se non, se vas cunha idea, non sei, queres facer un disco, o produtor quere facer outro, é imposible, non hai comunicación. O produtor creo que é moitísimo máis importante que o que fai fora do estudio, polo menos Nacho, conmigo, que o que fai no estudio, que tamén é importantísimo. Sí, porque a veces, ti agora podes ser ter o mellor produtor a nivel mundial que existe, que traballou cas mellores estrellas, que en teoría vai a ser o que mellor resultado te vai sacar po disco, igual, non te... pero despois hai miles de exemplos. Pero despois vas a escutar e vas a dicir, para qué? O sea, isto sí, moi guai, pero non me transmite. Hai miles de exemplos de produtores increíbles facendo discos terribles. E sale o disco, que tal o recibimento aí da xente? Porque sempre hai esa dúbida, non? Cando sacas novo disco, cando hai novas cancións, como estás notando o cariño da xente, como estás notando un pouco como se está percibindo? Pois genial, a verdade, a xente nos concertos está super atenta ao disco, estamos cantando moitísimas do disco novo, ademais, mola moitísimo, encantado, a verdade. Eso é complicado xa, non? O de cantar novas do disco, no sentido de xa tes unha discografía interesante, os tempos nos concertos, ainda que queiras alargar, tampouco podes estar 5 horas aí cantando, se a poder ter que seleccionar, ten que ser do difícil, non? Pero quitamos unha, creo, do disco, así. Bueno, agora non, con bandas sí quitamos algunha máis, e facemos do anterior, pero cando vou solo por aí, sí que estamos facendo casi o disco entero. Cando vas solo nunha gira que está sendo cantidad de datas, ves de facer os 5 de sempre en Santiago, 22 de maio Vigo, 23 de maio Coruña, máis un montón de cidades máis ao longo de España. Contentísimo, non? De ter tantos lugares onde poder levar a tua música. Poder, un sono que tiña aí con 15 anos cando empecé a tocar e a cantar, xa ves, vamos.
Mira, xa por ir un pouco rematando, por non roubarte moito máis tempo, que problema ningún. final estás aquí nestas horas previas, momentos previos de concerto, tes algunha rutina, algunha manía que teñas que sempre repetir antes de empezar a tocar? A verdad que non, estar cos meus, pasalo ben, disfrutar antes do bolo, para disfrutar máis despois e durante. Compartir cos teus, ademais, que hoxe estás con banda, eu vinte aquí con o disco estando solo, hoxe con banda, que prefires? Ou As dúas, é moi diferente. Entre papá e mamá? Sí, non... Son moi diferentes, a verdade, porque non... Bueno, hoxe, por exemplo, apeteceme máis así ca banda, estar así arropado, pero porque levanteime así, eu que sei. Pero, da outra forma, tamén encántame, e cando vou por aí sí que me gusta máis tocar eu solo, porque podo facer aí... Non sei, teño como máis libertad. Ao final, cando estou eu solo, é como estar no salón da casa, e así teño que, polo menos, amarrarme un poquinho a que... Claro. Comentábamos tamén naquela entrevista de Mundo Sonoro, falábamos do público, do respeto que hai sempre nos teus concertos, e é certo, despois eu pude no comprobar, e mola moitísimo como hai un silencio, como a xente acompaña, ese é o maior premio que podes levar aos artistas, non? Que vayas a cantar e que a xente queira estar escoitando a túa música. Sí, eso é unha locura, o que pasa é unha locura vamos, ojalá siga pasando moitísimos anos máis, pero é unha sorte, a verdade. Leva pasando tempo xa e ojalá siga, vamos, toco madeira aí. Aí, pues, mira, a ventana, as fiestas son parte importante neste traballo. Se por algún casual únicamente ao asomarte puideses elegir un único paisaxe, un único lugar que poder mirar, cal sería? Desde a miña ventá aquí no Grove, levantarme, café, estar aí. Ter eso. Sí. Mira, café, vou te facer unha pregunta que xa te fixeron parecida anteriormente, Alex Paredes, que xa fixo que lle vin, el preguntouche un pouco que libro sería o disco, me parece. Eu non che vou preguntar lóxicamente eso, se está aí, que recomendo a xente que vaya ao contido de Alex, que mola moitísimo, pero ti les moito, vesmoste aí nas redes que les moitísimo. Que libro me recomendarías? Que me dirías agora de veña, tes que ler isto? Pois, mira, hai un libro, vouche decir dous porque hai, vamos, rematei onte un precioso de Piedad Bonet, que non me acordo do nome, porque leí nun día. Despois hai un libro preciosísimo que se chama, bueno, Esperando a Mr. Boyangles. É un libro cortiño, moi especial, moi diferente, Esperando a Mr. Boyangles. Pois... Para de música, pues aí... Pois me vou anotar precisamente, aparte estou buscando lecturas, preciso volver a Pois esa é perfecta para entrar na lectura outra vez. Vou entrar, mira. Que desexo tes para agora? Imagino que o que queres, lóxicamente, seguir tocando, poder seguindo compartir a tua música, pero con que soña Luís Fercán? Conseguir así moitísimo tempo máis, a verdade, con que a xente siga facendo caso ás miñas cancións, que se sinta identificado ou non, pero que lle parezca bonito escoitalas, isto moitísimos anos máis, iso xa é máis que suficiente. A xente siga escoitando as túas cancións, pero que é o máis loco? Porque a tua música fala de historias, xa explicaches algunha que outra vez, pois un pouco de onde veñen as túas cancións, pero que é o máis loco que alguén che pode dicir, oye Luis, é que esta canción me lembra a isto, e ti escoitando dicindo, hostia, non ten nada que ver co que... Ahora mesmo non se me ocurre ninguna, pero sí que hai mogollón de veces que me pasa eso de aquí falas desto, tal, e non estoy falando de cousa, pero está guai que cada un leve a canción a... Que eso mola, non? Sí, me mola máis, a mí mola máis cando se entende perfectamente, porque pareceme que estou facendo como o meu traballo un poquinho maior, pero sí que trato que cada un ten as historias diferentes, se te pasan cousas diferentes, pues así queda. Eu fago un test, cando fago as conversas un pouco máis longas, fago un test, non che vou facer completo, un test psicolóxico, porque xa dura un poquinho máis, pero vouche facer unha das preguntas que é para saber se Luís Fercán é un psicópata ou non. Vale. Vamos a poñer nunha situación, estás de noite, estás cos colegas, pides unhas pizzas, e ves aquí ao Náutico, ves a un concerto, vas por aí a algún lado, volves para casa despois de tomar aí unhas bebidas espirituosas, dizes que o xeo a veces provoca un pouquiño de mareo, que é o xeo, non sei por qué, o resto non. Xa que sobrou pizza da noite anterior, contemplas comer esa pizza que sobrou? Por suposto. Claro, e ahora ven a parte importante, esa pizza non se calienta. Non se calienta, sabía que ibas a ir aí, non. Se come fría, joder, sí. Bien, vale. Sí, si no... No. É que hai xente que me di que a quente ainda pode no microondas. No. Que eso, que se pone despois... No. Despois chicle e non te... Nada. E xa por último,
preguntiche por libros e vouche preguntar por música. Que me recomendarías de que teña que escoitar, que teña que vir a entrevista na canle ou que O disco que está sonando agora, que é de Nathaniel Redleaf, é uno dos mellores, vamos, para mí, dos discos da miña vida, sempre poñemos antes dos bolos, ou estamos últimamente, é un disco increíble. Chámase, bueno, aparece como o seu pai, é unha foto bella, despois mándocho. Esta canción, vamos. O Win Never Win, hai unha canción que é Win Never Win que é preciosa. Esta é increíble. Pois, Luis, Moitísimas gracias de verdad por este naquiño e a disfrutar co teu concerto. Eso é, vémonos, tío. Gracias, tío.